O primeiro punto é a acta do 29 de setembro. Vai por unanimidade? Vale, sí, pero estou preguntando se queres. Isto non é Diputación, é Marcos. Está aí a acta. Estamos coa votación, por favor. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, que é a aprobación se procede da Conta Xeral de 2024. Señor secretario. Na Comisión Informativa de Asuntos Económicos celebrada o 29 de agosto, determinouse por maioría absoluta co voto a favor do Grupo Popular e a excepción dos restantes grupos políticos a aprobación da conta do presuposto do exercicio 2024. Moitas gracias, señor secretario. Señora Martínez. Vale, neste punto simplemente dicir que traemos perante a plena aprobación da conta xeral para remitir ao Consello do Contas antes do 10 do 15 do 10 do 2025 unha obriga legal e no informe da intervención xeral do Concello están todos os datos pertinentes. Moitas gracias, señora Martínez. Señor Leiro. Sí, bueno, explicarlle aos veciños e veciñas que isto, como ben dicía a señora Martínez, trátase dunha obriga legal, rendir contas ao Estado, que é un trámite técnico administrativo e que aceptalo ou absterse neste punto non implica aceptar as políticas de subidas de impostos ou tasas ou como se fai o reparto dos fondos, que para ese debate está o debate dos orzamentos, simplemente iso. Moi ben, moitas gracias, señor Leiro. Sí, señor. Aí está. Señor Otero. Hola, bons días a todos e todas. Nos entendemos que unha conta xeral non é solamente un documento contable, senón que reflexa a xestión económica do Goberno. Queríamos facer dúas puntualizacións. Primeiro, sobre a situación económica real do Concello. Si ben é certo que o informe da intervención xeral recoñece que as contas presentadas con equilibrio orzamentario e que non existe débeda financiera ao peche de 2024, formalmente o Concello tiña déficit cero. Aquí está a parte positiva, non? Pero, agora ben, o mismo informe tamén deixa claro que se incumple a regla do gasto. E por iso o Concello debe aprobar o Plan Económico 2025-2026. Isto significa que o equilibrio contable e o gasto municipal medrou por encima do que a Lei de Orzamentos ten prevista. Nada, ademais, xa sabemos que hubo que, no 2025, pedir un crédito de 6.975.000 euros para poder facer frente á sentencia xudicial. Nos o único que queremos tamén poñer de manifesto é a falta de transparencia, porque consideramos que a opacidade co que este goberno municipal xestiona as sociedades públicas Nauta, Terra e Insua, porque ao principio da legislatura vostedes sacaron do Consello de Administración destas empresas a representantes da oposición. E, polo tanto, pois eso, nós non temos acceso aos datos, nin as medidas que se toman dentro destas. Non podemos fiscalizar estas empresas. Indudablemente que isto é un trámite, que se vote o que se vota, abstención en contra ou a favor, non ten nada que ver porque é un trámite administrativo, legal, que hai que cumplir e que hai que enviar isto á xestión de contas. Pero, bueno, nos queríamos manifestar, poñer en valor o tema este de que a falta de transparencia do Concello por ese motivo, porque nos han quitado a posición de estar nos concellos de administración das empresas e agora, pois claro, non temos esa posibilidad de fiscalizar e de saber un pouco como van as cousas. Por lo tanto, nos vamos a votar en abstención en este caso. Moi ben, moitas gracias. Señora Martínez.
Só un par de aclaracións. Independentemente de que non estén nos consellos de administracións nas empresas, ustedes como concelleiros teñen acceso a toda a documentación que consideren oportuno, entonces poden pedir calquer tipo de información e así mesmo xa se explicou no seu día, pero cando vou explicar como cando é unha familia. Unha familia cando pide unha hipoteca, vale, un ano, pois ese ano paga a casa e ten máis gastos que ingresos, pero xa no seguinte o importante é que se poidan pagar os intereses deso que se produce, por eso se trata dun déficit non estrutural, é dicir, nos ese ano, digamos, tuvemos que pedir o préstamo, para eso tuvemos máis gastos que ingresos, pero o importante é que se pode pagar o préstamo, por eso o plan económico financeiro non ten ninguna medida, simplemente aclarar eso para os veciños por se acaso hai alguna dúvida. Moi ben, señor Martínez, moitas gracias. Señor... usted quer falar? No, señor Otero, sí. No, simplemente, sí, xo dixen un principio que o plan económico financiero que presentou é correcto, é déficit cero, en eso estamos de acordo, pero nos fixemos un pouco hincapié en eso, é a falta de claridade nas cousas. Sí, dicen, moi ben, temos acceso cando nos dan, a documentación é que nos dan. Eso, que quede ben claro. E non é o mismo eso que estar ali e poder escoitar, ver e fiscalizar. Nada máis, gracias. Moi ben, listo, nadie quere intervir, entonces vamos a pasar a votación deste punto número 2. Queda aprobada con 10 votos a favor e 7 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número seguinte, o 3. Proposta da Alcaldía de aprobación inicial da derrogación da actual ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento de valor dos terrenos de natureza urbana, o sea, o que é a plusvalía. E a aprobación inicial da nova ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento de valor dos terrenos de natureza urbana. Señor secretario. A Comisión de Asuntos Económicos, co voto a favor do Grupo Popular e a abstención dos restantes grupos políticos, se determinou favorablemente a seguinte proposta da Alcaldía. Primeiro, aprobar provisionalmente a derrogación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento de valor dos terrenos de natureza urbana. Segundo, aprobar provisionalmente a nova ordenanza fiscal reguladora deste imposto nos termos que do texto que se xunta ao final da proposta. Terceiro, expor ao público anterior acordo mediante anuncio que se inserirá no tabuleiro de anuncios municipal durante o prazo de 30 días hábiles a contar desde o seguinte da publicación do devandito anuncio no BOP, así como nun diario dos de maior difusión da provincia, dentro do cal as persoas interesadas poderán examinar o expediente e presentar as alegacións que estiven oportunas, estando a disposición das mesmas na sede electrónica da entidade en la dirección que figura ali, Concello de Sanxenxo, sede electrónica Gal Transparencia. Cuarto, considerar, no caso de que non se presentase reclamacións ao expediente no prazo anteriormente indicado, que o acordo definitivo en base ao disposto no artigo 17.3 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locales entrará en vigor no momento de publicación no Boletín Oficial da Provincia. Quinto, facultar a Alcaldía para suscribir os documentos relacionados con este asunto. Moitas gracias, señor secretario. Señora Martínez. Bueno, primeiro facer unha aclaración que xa fixemos na comisión, pero a partir de agora, na medida do posible, en vez de facer a modificación de algún dos puntos das ordenanzas, o que vamos a facer é derogar a anterior e aprobar unha nova. Por que? Porque senón, cada vez que se fai unha modificación, sempre tes que ir tendo a ordenanza unha e despois a modificación, tamén para que o sepas os veciños. O motivo principal deste cambio, que como todos sabedes, existe actualmente na ordenanza de plusvalías unha bonificación do 95% na herdanza da vivenda habitual, da persoa que está empadronada durante 24 meses antes do falecemento, etc. E agora o que vamos a introducir é esa mesma bonificación, gozarán dun 95% da bonificación na transmisións de locais afectos a actividades económicas exercidas polo falecido a favor de cónyuge, descendentes e ascendentes en liña recta e deberán exercer a actividade económica durante 4 anos. É dicir, que a transmisións daqueles negocios que sen exercidos por un familiar directo e sigan sendo exercidos por un familiar directo, que gocen da mesma bonificación que da vivenda habitual. Ese é o motivo principal. Aproveitouse para facer a matización de algún termo que presumíndose por considerándose e tamén para actualizar os coeficientes según os que están ahora mismo en vigor coa lei superior. Nada máis.
Sí, a nos parecenos unha medida acertada, parecenos unha medida que vai en favor de non castigar máis o comercio local e dar unha facilidade para que os comercios, polo menos para evitar algunha posible causa de que un comercio deixe de estar en activo. Estamos de acordo con iso e parecenos unha medida axeitada, pero botamos un pouco en falta unha limitación do número de locais. Agora dicía a señora Martínez que este 95% da bonificación aplícase aos locais, e igual que nunhas vivendas, se a herdanza son 5 vivendas, só che van a bonificar a túa vivenda habitual, un 95% na túa vivenda habitual, tamén pensamos que como moito esta bonificación do 95% debería facerse a un local, no caso de que o falecido teña 4 ou 5 locais no que realiza esa actividade económica, só se debería bonificar un dos locais. Despois, non sei, decirlles aos veciños que esta actualización dos coeficientes aquí están establecéndose os valores máximos establecidos pola normativa estatal, que non tería por que ser así, pero os coeficientes que se están establecendo son eso, os valores máximos, nada máis. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Bueno, nos entendemos, reconocemos que a actualización desta ordenanza é necesaria desde o punto de vista normativo e técnico. Ahora ben, queremos facer algunha consideración. Sobre o tema da bonificación está do 95% a sucesión de negocios familiares, indudablemente positiva. Realmente axuda a preservar as pequenas empresas e o pequeno comercio. Pero tamén consideramos que isto vai a beneficiar moito as grandes empresas, porque ten 4, 5 ou 2 negocios que se lle vai a bonificar igualmente. Por lo tanto, nos consideramos que aquí se debía establecer un baremo, primeiro, o primer negocio, e de acordo co valor real do negocio máis a renta da persona que vai a heredar. Eso considero que se debía ter en conta. Distinguir un pouquiño, que non é o mesmo un negocio pequeno que ten 3, 4, 5 ou 10 negocios. Entonces, así, tal como está redactada, nos consideramos que beneficia a xente de maior poder económico. Entonces, tamén o tema dos 4 anos, negocios grandes van a estar os 4 anos, eso non teñe ningún problema. Pero hai negocios pequenos que pode que non poidan estar os 4 anos. Entonces, tendría que haber algunha flexibilidade e facer, sobre todo, en casos moi puntuales. Entonces, creo que deberá abrirse esta lei a considerar todas esas posibilidades. Por lo demais, estamos de acordo, me parece ben. Os temas dos coeficientes están ao máximo permitido pola lei, pero, bueno, eso xa sabemos que aquí, neste Concello, subir os impuestos é o normal. E nada máis, o noso voto, neste caso, vai ser a abstención. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Otero. Señora Martínez. Vale, solo dúas aclaracións. Se ben é certo que o tipo, o sea, que os coeficientes son o máximo, recórdovos que o tipo impositivo do 26% é o máximo é dun 30%, é dicir, que ainda podríamos subir do 26% ao 30% o tipo impositivo, vale? É dicir, que non está... Bueno, pero como eso non dixo, eu digo a outra parte. E logo tamén aclarar que, vamos a ver, realmente se fixo un estudio. Esta modificación desta ordenanza do 95% do negocio son por casos que xurden no día a día e o Departamento un pouco de Rentas que nos pon na realidade dos veciños. Eu recordo que, por exemplo, se a empresa unha SL, por exemplo, imagínate, miña familia que ten un astillero, que ten unha sociedade limitada, cando o traspase o meu irmán, da igual os negocios que teña porque non teñen plusvalía. É de particulares, por exemplo, un particular, vale, que ten un hotel, vale, e yo pasa o fillo que xa está traballando no hotel e demais. É dicir, que na práctica, inda que agora parezca que tal, está ben redactado porque non é ni pan grandes tenedores, que normalmente son sociedades limitadas, senón pa xente da pé que ten que facerse cargo da plusvalía. Que se manteña o negocio é o mesmo que se manteña a vivenda. No caso de vivenda, tamén para ter a bonificación, vale, da plusvalía tamén tena que meter 4 anos, pois que mínimo que saque a forra a plusvalía, pois que teña que mantener o negocio. Se non quere manter o negocio, non pasa nada, pagaría a plusvalía, e xa está, que tampouco se un local pequeno, tampouco tanto. Simplemente para ter esas dúas matizacións.
Moi ben, moita gracias, señora Martín. É que sempre vamos ir á casuística. Nós cando facemos, eu digo sinceramente, nós cando facemos unha modificación tanto desto como da basura, nós facemos unha examinación do padrón, vale? Eu no padrón podo mirar cantos hoteles están a nombres de particulares, cantos hoteles están e a quen afectan estas bonificacións. Vale, en este caso, no Concello de Sanxenxo, non hai grandes tenedores de hoteles que non sexan sociedades. É dicir, está examinado o padrón. Aquí os que teñen 2 ou 3 hoteles son sociedades e os que teñen os hoteles máis tal son particulares. Me refiero que, inda que parezca que non, debaixo desto hai un estudio que creo que na práctica vai a demostrar que está ben aplicada a bonificación. Se non, tamén se podría modificar. Bien, algo máis? Nada. Ben, eu quería explicar unha cousa, aproveitando que o señor Otero fala moito de que impostos que este Concello, non vou entrar no tema de como temos impostos máis baixos que todo o entorno, que tal, eso non vou entrar, non é igual, non importa. Primeiro, non hai que confundir impostos con tasas. Pero quero dicir outra cousa, sabe o que había que facer neste país? Neste país había que facer que todos os traballadores que pagan IRPF mensualmente na nómina non o pagaran, que o tuveran que pagar no mes de xuño, cando se paga a renta, para que viran o que nos cobra o Estado, que nos infla impostos. Entón, a min dame un pouquiño así de faime un pouco de gracia, cando algunha persona, amigos meus, veñen, oye, mira, vamos devolver 1.743 euros este ano da renta e tal, mira tal. Dije, pero tú eres tonto ou que? Como que che van devolver? Pagastes de máis. Pagastes de máis no IRPF, ahora ten tal. O que debía que facer é para que verades a cantidad de cartos que nos están chupando no goberno de España para non darmos os servicios pertinentes. É o que había que facer. Aí sí que nos están atracando, pero deixo aí. Pero tiña que cada ciudadano ver e pagalo todo de golpe, non descontarmo cada mes. Non descontar, sí, propaganda electoral, si vemos moi ben, os de izquierdas. Por favor, señor Vences, vemos moi ben os de esquerdas. Que nos está inflando impostos son os gobernos de izquierdas, arruinándonos. Vamos á votación. Non sei por que se poñen tan... Está a votación en marcha, por favor. Está a votación en marcha. Veña, que vai por unanimidade, que o anunciaron. Ai, non van se abster. Anunciaron tan a bomba platillo, abstéñense. Bueno, queda aprobada con 10 votos a favor do Partido Popular e 7 en contra dos señores do BNG a máis do PSOE que non queren que se bonifiquen os negocios. Sí, perdón, abstención. Si queda grabado, non se preocupen. Bien, punto número 4. Proposta da Alcaldía de aprobación inicial da derogación da actual ordenanza da taxa para expedición de documentos administrativos e aprobación inicial da nova e a mesma taxa de expedición de documentos administrativos. Señor secretario. Na comisión correspondente, co voto a favor do Grupo Popular e a abstención dos demais grupos políticos, se determinou formalmente a seguinte proposta da Alcaldía. Primeiro, aprobar provisionalmente a derrogación da actual ordenanza fiscal reguladora da taxa por expedición de documentos administrativos. Segundo, aprobar provisionalmente a nova ordenanza fiscal reguladora desta taxa nos termos do texto que se adxunta ao final da proposta. Terceiro, expor ao público anterior acordo mediante anuncio que se inserirá no tabuleiro de anuncios municipal durante o prazo de 30 días hábiles a contar desde o seguinte da publicación do dependito anuncio no BOP, así como nun diario dos de maior difusión da provincia dentro do cal as persoas interesadas poderán examinar o expediente e presentar as alegacións que estimen oportunos, estando a disposición das persoas interesadas na sede electrónica desta entidade, Concello de Sanxenxo, sede electrónica Gal Transparency. Cuarto, considerar que no caso de que non se presentase a reclamación do expediente no prazo anteriormente indicado, o acordo definitivo en base ao disposto no artigo 17.3 do texto refundido a Lei Reguladora de Farendas Locais entrará en vigor no momento de publicación no BOP. E quinto, facultar ao alcalde para suscribir os documentos relacionados con este asunto. Moitas grazas, señor secretario. Señora Martínez. Vale, o mismo. Esta ordenanza foi unha ordenanza que se modificou fai pouco, vale? O motivo principal da modificación da mesma é a supresión do punto 4.2, expedición sobre intervencións da Policía Local a petición do interesado 40 euros. Había unha serie de documentos que, por exemplo, era para ti que ti puderas matricular un tractor agrícola, había que probar que ti tiñas unhas fincas agrícolas, uns documentos que se tiña que facer con animais peligrosos, que cando se pensou en esta ordenanza, esos documentos dirían que eran incluídos no apartado outros documentos 5 euros, pero entendíase que estaba incompatible, digamos, con este apartado
do 4.2 de 40 euros. Entón, o que se dice é suprimir ese apartado para que ese tipo de documentos que fixen ahora mención pasaran a ser outro tipo de documentos de 5 euros e, así mismo, aproveitouse para actualizar as tarifas dos documentos da Policía e de emerxencias. Tamén dicir neste caso que, bueno, pues, me imagino que estaredes informados, pero que os informes das compañías de seguros, que eran os que maiormente iban neste apartado, dende o 25 de julio a copia do atestado policial debe ser gratuita no caso de accidentes de circulación vial, vale? Pero non en outro caso de informes de policías ou que excedan dese atestado da policía. E para o que se aumentan as tarifas. Tamén decir que tamén para aclarar, que no caso de informes a particulares, vale, porque tamén fixemos o estudio para ver o impacto que tería esta modificación da tasa sobre os veciños, só se emiteu no que vai de ano un informe a particular de protección civil e 4 informes de atestados deste tipo a particulares, é dicir, que non vai a afectar a veciñanza. Pero quen aprobou esa lei que lle impide ás compañías pagar un señor? Bueno, quen non sei, bueno. O Estado español, o sea, Pedro Sánchez. Que non sabía. Sí, veña, por favor, veña. Señor, claro, claro, hai que explicar as cousas ben. Señor Leiro, claro, hai que explicarlo. Quen lle perdona aos ricos, como dicen ustedes, os impostos? As compañías de seguro, nada máis e nada menos. Xa está o BNG ali ben, explicando, defendendo os galegos. Veña, siga. Señor Leiro. Podo falar? Sí, señor Leiro, veña. Teñe cariño, a Pedro Sánchez. A quen? Que lle ten cariño Pedro Sánchez, que lle vexo moi... Eu, por mí, se quedara añejito, mellor quedaba ben. Por min, xa o digo así claramente. Vale, nos informes que leemos, a motivación deste cambio era precisamente a entrada en vigor desta lei, da Lei 5/2025, do 24 de xullo, que di que non se poden cobrar tasa algunha pola expedición de atestados ou informes da policía. Bueno, si aparte había certa confusión, se quere aproveitar esta lei para eliminar esas tasas, por nós perfecto. O que non entendemos é que se faga unha suba de tasas de 120 a 180, que se di que é necesaria, e non entendemos moi ben o porqué, porque esta tasa ten solo, a ordenanza anterior ten solo un ano. Nun ano, no plazo dun ano, que di que solo hubo un informe neste último ano, incrementase un 50% esta tasa de emisión de informes de emerxencias ou da Policía Local. E non entendemos cal é a necesidade de facer un incremento do 50% nesta tasa, simplemente iso. Moitas gracias, señoreiro. Señor Otero. Bueno, nos entendemos a derogación da ordenanza actual, que é necesaria porque, efectivamente, hai que adaptar a nova a Lei do 5 de 2025. Pero queríamos puntualizar dúas cousas. Nos entendemos que hai unha falta de claridade xurídica porque no anexo as tarifas mantéñense dos epígrafes que, ao noso entender, poden dar lugar a certas dúbidas, como son a expedición de informe da Policía Local e a expedición de servicios de emerxencias. Como se falaba antes, que estes informes de atestados por a lei do Estado quedan exentos, eu creo que se debía de reflexar e deixar ben claro e separar o que é un informe da Policía Local e un informe de Policía Local para estes casos, porque se non pode, para min, ou para o noso grupo, pode dar lugar a dúbidas. Entón, creo que eso debíase de matizar e corregir un pouco. Pero, ben, non somos xuristas. Ahora, indudablemente a suba injustificada das tasas. Non entendemos que se pase de 120 a 180, o sea, un 50% de suba, non entendemos. Queríamos saber como é o cálculo destes costes, porque en un ano é imposible que se poida subir un 50%. O IPC, desde logo, non subeu. Entonces, nós, indudablemente, non podemos estar a favor desto e vamos a votar en contra, porque, si o dixen antes, e o sigo dicindo, subiron impostos, suben as tasas,
E agora veremos no próximo punto que tamén se van a subir máis as tasas. Por lo tanto, o noso voto vai ser en contra. Gracias. Moitas gracias, señor Otero. Señora Martín, nada. Bueno, pues pasamos á votación, entonces. Vale. Ou quere dicir algo máis? Non. Vale, gracias. Pasamos á votación. Moi ben, moitas gracias. Queda aprobada con 10 votos a favor, 4 en contra e 3 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto quinto e último. Proposta da Alcaldía de aprobación inicial da derrogación da actual ordenanza reguladora da taxa de recollida de lixo e aprobación inicial da nova taxa de ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servicio de recollida, transporte e tratamento de residuos municipais. Señor secretario. Na Comisión Informativa de Asuntos Económicos, co voto a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e abstencións dos restantes grupos políticos, se dita moi favorablemente a seguinte proposta da Alcaldía. Primeiro, aprobar provisionalmente a derrogación da actual ordenanza reguladora da taxa de recollida de lixo. Segundo, aprobar provisionalmente a nova ordenanza fiscal reguladora desta taxa nos termos do texto que se adxunta ao final da proposta. Terceiro, expor a público o anterior acordo mediante anuncio que se inserirá no tabuleiro de anuncios municipal durante o prazo de 30 días hábiles a contar desde o seguinte ao da publicación do debatido anuncio no BOP, así como nun diario dos de maior difusión da provincia, dentro do cal as persoas interesadas poderán examinar o expediente e presentar as alegacións que estiven oportunas. Así mesmo estará a disposición das persoas interesadas na sede electrónica desta entidade, Concello de Sanxenxo, sede electrónica Gal Transparencia. Cuarto, considerar, no caso de que non se presenten as reclamaciones o expediente no prazo anteriormente indicado, que o acordo é definitivo en base ao artigo 17.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e entrará en vigor no momento de publicación no BOP. Quinto, facultar a Alcaldía para suscribir os documentos relacionados con este asunto. Moitas gracias, señor secretario. Señora Martínez. Antes de empezar con la exposición de la nueva tasa por la prestación de servicio de recogida, transporte y tratamiento de residuos municipales, explicará a los vecinos que la subida de esta tasa es una obligación legal para más de 8.000 concellos en España. Para cumplir la ley de residuos, los vecinos tenemos que asumir el 100% del coste de la recogida, transporte y tratamiento. En Sanxenxo, 3,1 millones de euros una vez implantado un nuevo contrato. Mientras, seguiremos pagando la tasa actual. Hasta ahora se permitía que, en algunos casos, las tasas de los concellos fueran deficitarias, pero desde que el Gobierno aprobó la Ley de Residuos en el año 2022, esta tasa no puede serlo. Por tanto, Sanxenxo, como miles de ayuntamientos de España, se ve obligado a subir la tasa de basura para cumplir una ley que aprobó el Gobierno del PSOE con el apoyo del BNG. Sí, la ley responde a una directiva europea, pero la mayoría de los países de la Unión Europea han traspuesto de forma muy diferente a lo que ha hecho el Gobierno de España. En unos casos, compensando económicamente a los concellos y en otros, ampliando el plazo de años para adaptarse a la normativa europea. Algunos concellos también intentan culpabilizar de la subida al canon de Sogama. Pues también toca explicar brevemente a los vecinos por qué sube Sogama. Pues la Ley de Residuos le grava con dos nuevos impuestos, el de incineración y el de generación de electricidad. Como consecuencia, se tuvo que actualizar el canon en el año 2024 con un importe de 66 euros la tonelada y, ante la indiferencia del Estado, proceder a una nueva revisión en el año 2025, cuando alcanzaría los 108 euros toneladas. La Xunta de Galicia decidió entonces asumir el 60% de la misma, 25 euros tonelada, frente a los 17 euros que le corresponde a los concellos, logrando establecer de esta forma un canon reducido de 95 euros tonelada. También decir que este canon reducido está supeditado al cumplimiento de uno de estos dos requisitos: reducir la producción de residuos en un 1% e incrementar en un 3% el reciclaje de envases y o materia orgánica. A mayores, la Xunta aportará a los concellos, a través de un fondo ambiental adicional, 12 euros por tonelada. Claramente, los motivos principales de la subida de la tasa vienen por la aplicación de la ley. Cito literalmente:
Las entidades locales establecerán una tasa que recaude el coste real, directo o indirecto de las operaciones de recogida, transporte y tratamiento de residuos, artículo 11.3 de la ley, y los nuevos impuestos de electricidad e incineración que aplican a Sogama. Una vez aclarado esto, vamos a pasar a hablar de Sanxenxo, que es lo que importa a los vecinos. La tasa de basura de viviendas y negocios en Sanxenxo se ha mantenido muy baja durante los últimos años. A pesar de todas las mejoras que veremos reflejadas muy pronto en el nuevo servicio, las familias de Sanxenxo seguirán pagando menos que en los concellos de nuestro entorno. Las 5.628 familias que viven en el rural pagarán 79 euros anuales, 50 euros menos que en Villagarcía o 14 euros menos que en el Grove. Las 11.626 familias que viven en la zona urbana pagarán 123 euros, 9 euros menos que en Pontevedra, 7 euros menos que en Vilagarcía. Se ha incrementado en el recibo tanto de viviendas urbanas como rurales un total de 25 euros al año, lo que corresponde a 2,91 euros al mes en ambos casos. Pese a que la subida es moderada, somos conscientes del esfuerzo que supone para las familias. Por eso, por primera vez, la nueva ordenanza se preocupa de las familias más vulnerables y establece que estarán exentas del pago de la tasa, unas 300 en nuestro concello. Además, para las empresas de distribución alimentaria y restauración que colaboren cediendo alimentos o a otras causas sociales, se beneficiarán de una bonificación del 20%. También los negocios van a pagar menos que en otros concellos. En el caso de los negocios, respecto a la tasa anterior, desaparece la distinción por zonas y se mantiene la de por metros cuadrados en caso de bares, cafeterías y restaurantes, así como supermercados, hipermercados y grandes superficies. Podemos poner algunos ejemplos, pero, por ejemplo, los 284 comercios que hay en Sanxenxo pagarán 225 euros, 26 euros menos que en Pontevedra, 53 euros menos que en Villagarcía, 106 despachos pagarán 200 euros, 28 euros menos que en Pontevedra, 3 euros más que en Villagarcía en este caso. Bares, cafeterías y restaurantes de menos de 100 metros cuadrados pagarán 950 euros, bares, cafeterías y restaurantes de más de 100 metros cuadrados pagarán 1.100 euros, hoteles sin comedor y hoteles con comedora, se hace la distinción, hoteles sin comedor pagarán por habitación 34 euros, hoteles con comedor pagarán 55 euros por habitación, también por compararnos con algún ayuntamiento limítrofe, un hotel medio de 20 habitaciones pagará 680 euros sin comedor y 1.100 euros con comedor, mientras que en Pontevedra pagaría entre 1.350 y 1.711 y en Villagarcía pagaría 835 euros. Y bueno, podríamos así ir enumerando por las 21 divisiones que se hacen. La tasa entra en vigor el 1 de enero del 2026, pero será de aplicación a los vecinos una vez que esté instaurado el nuevo contrato que en estos momentos, como todos sabemos, está en licitación. El servicio de recogida de basura, limpieza viaria y limpieza de playas va a experimentar una completa transformación en Sanxenxo. Una mayor frecuencia de la recogida, que incluye puerta a puerta para la hostelería, la sustitución de los 2.000 contenedores equipados con un sensor que detecta cuando están llenos, renovación de la flota de camiones, vehículos y demás maquinaria de servicio, la mejora de la limpieza viaria y playas, aumentando la frecuencia y las zonas a limpiar. Resumimos, vamos a cumplir la ley de residuos, pese a que como miles de ayuntamientos consideramos que es una ley que puede contravenir la autonomía municipal para fijar sus propios tributos. Pero no nos conformamos con cumplir la ley y tenemos otros dos objetivos. El primero, que las familias de Sanxenxo van a seguir pagando menos que en los concellos de nuestro entorno. Y la segunda y lo más importante, la transformación y la mejora sustancial del servicio de recogida de basura, limpieza viaria y de playas. Nada máis. Moitas gracias, señora Martínez. Señor Leiro. Sí, moitas gracias. Bueno, aquí que non tiña pensado entrar neste debate, pero o que hai que dicir aquí é que o BNG está completamente en contra do modelo Sogama, esta defensa do modelo Sogama de protestar porque se suben os impostos na xeración por incineración de residuos é propio de negacionistas do cambio climático, de ignorar cal é o problema de coller o lixo e queimalo para xenerar
corrente, eses impostos son necesarios. Os impostos, por certo, que dicía antes que o que recaudaba o Estado, si tiveramos que pagar o IRPF todo de golpe, o que vería a xente, bueno, eu estou aquí agora falando con vostede grazas a eses impostos, e moita xente cando ten que ir á sanidade ou cando ten unha educación ou cando ten moitos servicios é grazas a eses impostos. Eu non vou a pagar na miña vida os impostos, non vou a pagar na miña vida o que costou a min salvarme a vida. Gracias a eses impostos estou eu aquí falando agora. Vale, falou a señora Martínez do prazo que se deu para cumplir esta lei, a Lei 7/2022 de residuos. Bueno, a lei entrou en vigor no 2022, fai 3 anos, e aparte a directiva europea é anterior, creo que máis de 4 anos tivemos para adaptarnos a isto e ata agora non se deu moito máis paso que instalar no Concello 4 composteiros que ata o ano pasado 3 deles estiveron sin abrir e sin utilizar. Iso foi todo a reacción que hubo a unha directiva europea e a unha lei que, como digo, está en vigor dende 2022. Fala a señora Martínez de subida moderada para as familias. Bueno, no rural esta subida moderada é un 73%, un 73% máis. Pasan de pagar 45 euros a pagar 79. Fala dos comercios, dos 284 comercios que tamén teñen unha subida moderada, un 175% máis. Como ben explicaba a señora Martínez, existe un imperativo pola lei que é cumprir esta lei, a Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria, Sustentabilidade Financiera, que obriga que os concellos cubran coas tasas o costo do servicio, que non sexa deficitario. Nós estamos completamente de acordo en que esa lei, para evitar casos que se deron no pasado, que esa lei deba cumplirse. Estamos de acordo en que a lei hai que cumplila, en que o incremento de custes hai que cubrilo e que é necesario, por tanto, incrementar esta tasa. Unha tasa que é necesario incrementala porque ata agora o que se viña coas tasas anteriores, da ordenanza anterior, o que se recadaba eran 1,9 millóns de euros e as estimacións do custo que vai a levar o novo servicio de recollida, tratamento, transporte do lixo ascende, como dixo a señora Martínez, a 3,1 millóns. Entón, hai un déficit de 1 millón que hai que cubrir e, polo tanto, as tasas hai que subilas. Esa é a parte digamos que administrativa, na que non hai moita máis política que cumprir coa lei. Pero o reparto, en como se sube, canto se sube, a quen se lle sube, aí sí que hai política. No informe que se emitía, decíase que en comparación con concellos similares ao noso, aquí os custes suben notablemente debido a esta estructura socioeconómica de perfil turístico que incrementa a poboación durante a tempada estival e, por tanto, os custos de recollida, tratamento e xestión vense incrementados en moita cantidade. En cambio, aquí no reparto da suba da tasa non vexo que sexa actividade turística a que ven pagando este incremento en comparación con outros concellos. De feito, dos 3,1 millóns que se van a recadar, as vivendas de zona urbana van a pagar 1,5 millóns, un 46% do total, e as vivendas de zona rural un 444.000, que son que supoñen un 14. Entre as dúas, entre os veciños e as veciñas, as vivendas do rural e das zonas urbanas, van a pagar un 60%, desta tasa. E aquilo que viron tan claro cando decidiron subir a tasa da piscina, de que non podía ser que o uso de xente de fora, falando de xente de Meaño ou do Grove, o uso da piscina, o tiveran que pagar os veciños daqui, pois aquí parece que non se ve tan caro, non se ve tan claro que é unha injusticia, que teñan que ser os veciños daqui que nes paguen por un incremento de costes derivados do uso do turismo. Nós propoñemos para isto algunhas modificacións. Primeiro, bonificar vivendas con contrato de alugueiro anual ou superior.
porque non as hai, e vai sendo hora de que comecemos a facer políticas que vayan na dirección de asentar poboación e de ter un acceso á vivenda digno. Tamén propoñemos bonificar as vivendas que fagan compostaxe, agravar as vivendas de uso turístico e agravar tamén as segundas residencias e residencias baleiras. Este uso das vivendas dos inmobles do noso concello, este uso turístico é o que está agravando os custes de recollida, tratamento e xestión do lixo e debería verse reflexado no reparto que hai destas tasas. No novo contrato, que explicaba moi ben que esta tasa entra en vigor a principios do 2026, pero que non se vai a cobrarlle estos veciños ata que entre en vigor o novo contrato, porque senón estaríaselle cobrando por un servicio que non se lle está ofrecendo. Unha das cousas que se indica é que se van a facer máis campañas de promoción ou de concienciación. Eu espero de verdade que así sexa, que hai un cambio real nese sentido, porque ata agora dice que xa se estaban facendo, pero quitando 2 charlas ao ano, falando de Sogama e repartindo composteiros individuais, que, por certo, que son charlas os que chamas a xente que vai acudir a esas charlas, xente que xa está concienciada. Non vas a concienciar a ninguén novo, a xente que non este concienciada co problema que temos xa non no cambio climático a nivel global, sino aquí no Concello do gasto que temos de transporte, das tasas de Sogama de residuos orgánicos que ascenden a máis dun 33% de todos os residuos sólidos urbanos, a xente que non está concienciada non vai a ir a esas charlas. E o que tedes que facer é crear conciencia nunha sociedade que non está concienciada, é explicar canto se gasta o Concello en transporte de lixo a Sogama e canto poderíamos aforrarnos se a parte orgánica se usara en composteiros aquí. Os composteiros, bueno, nos, cando estivemos no goberno, co Plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra, instalamos un composteiro no Espiñeiro, que é o que uso eu, é o único que está funcionando correctamente agora. Fai 3 anos instaláronse 3 composteiros novos, aquí en Sanxenxo, en Baltar, non me acordo onde está outro, pero en Nantes. E os 3 estiveron pechados ata o ano pasado, que se abriu o de Baltar, que é o único que está funcionando agora. Agora din que van a instalar 3 máis. A maioría da xente non sabe nin que están os composteiros, nin como se usan, nin para qué, nin cal é a razón dun composteiro. Non sabe cales son os beneficios, cales serían os beneficios non só para o medio ambiente, sino para aquí, para o Concello, beneficios económicos de usar estes composteiros. E se non o sabe, é porque a responsabilidade deste Concello, que é concienciar sobre ese uso, non se fixo. As únicas chamadas que hubo a concienciar, pois eso, foron 2 charlas ao ano para falarlles de Sogama e darlles un composteiro individual. E agardo que isto cambie. Despois, sobre o 73% da suba da tasa a vivendas do rural, subirlles de 45 euros que estaban pagando antes a 79, este 73%, nos agardamos que, de verdade, moito, que cambie moitísimo o servicio que se dá na recollida de lixo no rural, porque están, como en moitos outros máis aspectos, no rural están abandonados e hai containers que dá vergonza velos. E creo que deberían ter en conta, porque hai xente que está concienciada co medio ambiente e que recicla no rural, e creo que penalizar a esta xente que para poder facer reciclaxe de vidro, de papel, de lixeiros, teñan que coller o coche e darse un tour de varios kilómetros. Fagan illas completas con todos os separación de residuos nos núcleos do rural e que un veciño que este concienciado que quera reciclar solo teña que desplazarse a un lugar para facer a recollida. Esperamos que isto cambie de verdade, como presumen que vai a facer co novo contrato, que cambie no rural, porque este 73% de incremento non se entende. Gracias. Moitas gracias, señor Eiro. Señor Otero. Ben. Nos queremos deixar claro que a ordenanza non se debía de aprobar nestes términos, non? Porque estamos todavía licitando o novo servicio e realmente non sabemos os costos. Por lo tanto, os cálculos que se poden facer sobre o costo real
non son exentivos. Nós tenemos que cumplir coa lei, eso está claro, o que Mancha ten que pagar, eso está clarísimo. Hasta aí estamos totalmente de acordo, non temos ningún problema. O único que si temos problema é que o rural está, o sea, a nova empresa terá que tomar medidas, porque o que está claro que hai falta de contedores, hai de todo, o sea, non se vai todos os días a sacar a basura, porque, bueno, se eu vexo enfrente da miña casa como está aquelo, realmente dá pena. Ver o lixo todo tirado, ao redor dos contenedores, e ver todo eso, ponse, non sei, nublase a vista. Tamén voto en falta, moitísimo, xa o dixen algunha vez máis aquí, a falta de formación e información aos seus veciños. Está claro, cando hai algunha charla, que sempre que van os mesmos, o que xa de por sí reciclan. Pero hai que facer algunhas campañas para formar a xente. O que non pode ser é o que aconteceu outro día, como saleu na prensa. Ese mesmo caso tamén o vin eu, non ese, pero outro, que pasaba por unha carretera, tuven que parar porque viña un coche de frente, e outro parouse xusto diante do contenedor, sacou un capacho de ladrillos e demais e tirounos dentro do contenedor. Todo eso, indudablemente, non sei, xa sabemos que non se pode facer unha vigilancia total, pero, bueno, de alguna forma habría que facer algún seguimiento, e esos tamén que depositan as ramas, eso todo, enchen os containers e despois vas ti a botar a túa basura e non te sitio. Está todo por fora. Entón, creo que se debían de facer campañas de formación á veciñanza sobre todo eso. Hai que invertir o diñeiro de alguna forma nestas cuestións. Indudablemente, reciclar ben, supoño que melloraría, o servicio costaría menos, e todo isto, e, entonces, facer ahora mismo un cálculo das tasas pareceme irreal, porque desconocemos todavía ben o costo que vai a ter a nova empresa, porque sí, se estima aí, facemos unha estimación de 3.100.000 euros, pero, bueno, tamén hai que ver o que volta ao Concello por os distintos convenios. Entonces, de calquer forma, esta lei non pode entrar, non pode pasarse o costo aos veciños hasta que a nova licitación este xa definitiva. Eso está claro, porque eso, además, é por lei. E, indudablemente, estamos de acordo que hai que cumplir estrictamente con a lei. E xa levamos desde o ano 2022, por lo tanto, levamos 3 anos que se pudo tomar alguna medida. E a lei europea xa é anterior, por lo tanto, non me veñan dicindo que non hubo tempo. Tempo hubo. Entón, nos, tendo en cuenta, considerando todo isto, insistimos en que hai que formar a veciñanza para que recicle, e así tamén nos poderemos favorecer e pagar menos. Pero nos parecen desorbitadas estas subas de tasa sin ter realmente sobre un costo irreal. Por lo tanto, vamos a votar en contra. Gracias. Señora Martínez. Vale, primeiro vou contestar ao señor Otero, porque, bueno, teño aquí xa tantas preguntas. En canto aos costes do servicio, a ver si que se saben. Sei que hubo pouco tempo para examinar a documentación, que por eso xa me disculpei na comisión, pero no informe económico-financeiro están claramente especificados os costes, é dicir, a recollida e transporte de residuos costa 2,4 millóns, o GAMA unha estimación de 715.000, a recaudación oral, os costes indirectos, me refiro que os costes do novo servicio están claramente especificados e son coñecedores. Repito algo parecido que fixemos antes. Nós temos que distribuir 3,1 millóns entre os recibos. Isto é un traballo arduo feito por os técnicos do Concello. Hai 17.900 recibos do padrón, o cales foron examinados un a un, e feitas varias posibilidades para chegar
o coste que tiñamos que chegar. Me refiro que os números son coñecidos e cos datos que temos do último padrón se pode estimar que o que se recauda é suficiente e non se pasa, se non me equivoco, 500 e pico euros, se fixo a estimación, cos recibos que temos e co novo coste dos recibos. É dicir, que o plan económico está totalmente clarificado. En canto ás campañas de formación, con un pouco contestación aos dous tal, como xa sabedes, xa se están facendo varias campañas nos colexios, porque eu creo que hai que educar a todo tipo de poboación, as maiores, os pequenos, pero sobre todo a poboación máis nova pode ser a que este un pouco máis sensibilizada. Dentro do propio contrato de basura, que tamén, a ver, non se explicou todo, pero van incluído a formación e charlas de formación van incluídas no propio contrato da basura, é dicir, para que se multiplique. Vale, logo tamén, cando... A ver, que é verdad que nós a veces tamén o utilizamos, pero o xogo dos porcentajes é un pouco tramposo, vale? O que se sube un 75%, un tanto por cento de máis. Como xa sabedes, hai moitos concellos onde o rural e a urbana non está ni tan siquiera diferenciada, é dicir, que pagan o mismo, vale? A rural que urbana. Nos parecíanos que era algo exagerado que nos a rural, vale, que vai a ter un servicio moi similar á urbana, pois igualarlo á urbana, e por eso mantemos a distinción. Pero puxemos a mesma cantidad de 35 euros porque o servicio vai a ser mellorado igualmente nun sitio e nun outro. Entón, xogar cos porcentajes é un pouco, non sei, tramposo por todas as partes cando usamos os porcentajes. Vai a ser 35 euros, 2,91 euros, eu creo que está claramente demostrado, o sea, os números son os números, que é unha subida moderada. Logo decimos que a maior parte do gasto que vai sobre as vivendas en vez dos negocios, se vos examinades a ordenanza, que vai haber tempo porque vai a estar a exposición pública, entón se van a poder facer as alegacións correspondentes, os que máis, e aparte xe di a lei, que máis genera, máis paga. As subidas maiores foron en restaurantes, bares, grandes superficies, donde sí que as subidas van a ser máis importantes, porque tal e como decimos, o que máis genera o que máis paga, porque ademais de máis generar, tamén generan grandes cantidades de residuos, tanto os supermercados como os bares, que necesitan unha gestión específica dese residuo, por o tipo de residuos que generan. Entón, tamén é por eso polo que se gravan máis. Logo tamén falamos moito das viviendas de uso turístico. Entón, isto sempre ten dous puntos de vista. Que isto tamén o tuvemos encima da mesa. Un aparta-hotel, non me quero confundir, que agora, un aparta-hotel unha vivenda dentro dun aparta-hotel, se non me equivoco, paga 64 euros, vale? Unha vivenda de uso turístico paga igual que unha vivenda normal, é dicir, paga 79 euros se está no rural, ou, non me acordo ahora as cifras, e 123 se está tal. Entón, realmente, de alguna maneira, xa se está gravando frente os apartamentos de uso turístico que están dentro dun apartamento de uso turístico. Tamén é verdad que teñen que cumprir outras cousas, pero me refiro que xa a distinción, de alguna maneira, se fai. Por qué? Porque entonces nós, se puxéramos os apartamentos de uso turísticos igual que os apartamentos en aparta-hoteles, pagarían menos do que realmente están pagando. Entonces, pois sí que se ten en conta, de alguna maneira, non sei se me expliquei. É dicir, que é actividade económica, pero tamén está gravado. Non, sí, está gravado, porque paga máis que un apartamento turístico dentro dun aparta-hotel. Por eso. E unha vivenda de uso turístico paga 79 ou 123, se está no rural ou está no tal, paga máis unha vivenda de uso turístico que un aparta-hotel cunha vivenda dentro dun aparta-hotel. Non está clarísimo, me refiro que non hai lugar a dudas. Bueno, e logo, e por último, tamén decir que no propio preámbulo da ordenanza dice que se deberán ir incorporando gradualmente el comportamiento de los ciudadanos en la generación de residuos. É dicir, é un feito que somos conscientes e que se irá implantando gradualmente. Por ahora nada máis. Sí, señor Lei. Bueno, a ver, ao principio comezou dicindo que, claro, que os responsables, que os técnicos do Concello, pois que fixeran este reparto e que todo cuadraba coa suma, a suma de todo o que se iba a incrementar, pois que cuadraba co que se necesitaba. Bueno, a mí pareceme isto responsabilizar os técnicos de decisións que son decisións políticas. Non dice eso. Dice xunto Xunto cos técnicos, vale.
se a vostede lle parece tramposo usar un 73% de incremento nas tasas, pois podemos dar os datos en vez de decir porcentaxes. A unha persoa, a unha familia que viva no rural, que ata agora pagaban 45 euros, van a pagar 79, de 45 a 79. Vostede está agora comparando entre apartamentos dentro dun apartahotel que van a pagar 64 euros e compáraos solo cos vivendas de uso turístico que van a pagar 123 ou 79. Entonces, se está me dicindo que os de uso turístico van a pagar máis que os apartamentos nun apartahotel. Que o uso turístico nun apartamento, nun apartahotel, é aínda máis claro que unha vivenda de uso turístico. Nos o que comparamos é que unha vivenda de uso turístico, o sea, as vivendas aquí non se diferencia que uso se lles vai a dar. Si é unha vivenda de uso turístico ou se é unha familia que reside aquí no Concello. Van a pagar todos, se é urbano, 123 euros e 79 euros se está no rural. Non está regulado, pero pode ser regular. Pode ser regular e pode ser gravar as... A ver, non estamos liando moito a marrana, vale? As vivendas de uso turístico non se lle pode aplicar a tasa porque están tomando os tribunales. Culpa do Goberno de España. Cando o Goberno Non se lles pode aplicar a tasa. No, señor. Eu sei de concellos aquí en Galicia onde se lles está aplicando. Concellos que non está claro, vale? Estudiámoslo moi a fondo. O Goberno de España declarada actividade económica as viviendas, entonces sí, vale, que quede claro. De acordo, por lei. A vivenda de uso turístico non é unha actividade económica regulada. Ten que regular o Goberno de España. Cando a regula, aplicamos a tasa, de acordo? O sea, non temos de andar dicindo cousas que non é certo. Iso que ten que ver? Ten que ver que se ya aplicamos, se non la recorren, non la tumban. Vale? O sea, vostedes están aquí diferenciando entre restaurantes que teñen 100 metros cuadrados ou os que teñen máis, pero non poden diferenciar as vivendas que están registradas como uso turístico, non poden aplicarlle unha tasa distinta. No, claro que non. E como é que hai concellos nos que se lle está aplicando? Pero tráiame un concello que estea aplicado e que ganaran o pleito. Tráiame un solo, por favor, e aplicámoslo o día siguiente. Veña, que o seu voto a favor. Usted tráiame un concello donde ganaran o pleito no Tribunal Supremo sobre ese tema. E cando mo traia nos, facemos o que usted dice. Vale, de acordo. De acordo, veña. E as outras bonificacións, bonificar vivendas nas que que teñan contrato de alugueiro anual ou superior, bonificar vivendas que fagan que cumplan coas funcións de compostaxe e reciclaxe, gravar segundas residencias que estén baleiras. Eu xa dixen, é por generación de Pero, espera, Paula, vamos a ordenar un pouco o tema, se non estamos aquí tal, porque hai cosas... Usted termine, cando termine, Paula lle contesta as súas peticións ou as preguntas ou as dúas Que me interrompiu antes foi vostede. Perdone, interrumpo antes, non, perdón, é que queda claro o tema, vamos a ver. Eu podo interrumpir cando creo oportuno, porque hai cosas que se dicen graves que depois no debate todo parece que quedan aisladas. Que quede claro, explicouno perfectamente a concejala de Facenda de que estuvo encima da mesa estudiando moi profundamente o tema do uso da vivenda turística, porque Sanxenxo é un municipio de Galicia que máis vivendas turísticas ten. Máis de 3.000, bueno, ahora anda Vigo. Agora non. 3.500 máis ou menos. Solamente 100 euros son 350.000 euros que se lle podía rebaixar os outros recibos de tal. Pero resulta que se facemos eso, temos a cousa de que pode caernos a sentencia en contra. Estuvo moi valorado ese tema. Pois eu lle digo a usted que si usted ten un concello en España que aplicara uso tal e ganara no Tribunal Supremo o pleito, nos aplicamos o día seguinte. Facemos o estudio de acordo con ustedes e non hai ningún problema. Pero mentres hai moitas dudas. E falín con varios alcaldes do BNG, do PSOE e do PP de outros sitios que quixeron aplicar e non puderon. Outros están tumbando, vale? Dígame un do BNG co que falara. Digo yo un do BNG co que falamos, a mellor vai a sorprender a usted, e a mellor vai a quedar en mal lugar. Por qué? Vale? Da que? Porque está nun proceso ahora un pouco complicado esa ciudad, e xa non digo nada máis, vale? Entonces, oi máis hai, vale? Entonces, jijo. Entonces, eso é o que quixen aclarar, por eso é que non é unha interrupción, é para aclarar o tema, para que quede claro, se Sanxenxo poder aplicar algún tipo de diferenciador dunha vivenda de uso turístico a unha vivenda normal, o miraríamos, que tamén miramos cantas vivendas de uso turístico son de veciños que viven de eso ano, vale? De acordo? E depois tamén hai outra cousa que son os grupos empresariales que se dedican a convertir os baixos, cousa que lle queríamos e tampouco podemos. En cambio, a compañeira non lle explicou do momento que lle aplicamos aos bancos unha tasa que está dando, pero son poucos bancos, pero aplicamos, eu máis non sei, son 5.000 e pico de euros, sí ou non, Paula?
Claro, tal, vale. Eso non dice, vale, non facemos como ustedes que perdonan aos seguros o tema das tasas. Ustedes preocupan eso. Bueno. A ciudad non é Ribeira, verdad? O alcalde non é Ribeira. Bueno, sigamos, señor Leiro, siga co debate do lixo que é moi interesante. Ben, bueno, aquí o que está claro que o 60% deste incremento, o 60% do que se vai a recaudar van a ser veciños e veciñas. E vostede dicía que sí, que efectivamente hai veciños e veciñas que teñen vivendas que dedican a vivenda de uso turístico e que iba a gravar sobre eses veciños e veciñas. Pero a cuestión é que isto repercuta no uso que se lle está dando a esa vivenda. Aquí o que están facendo con este reparto é política. Agravando a uns máis que a outros, faise política. Esta é unha decisión súa, decidir a quen grava máis e a quen grava menos. Esa é unha decisión política. Cumplir coa lei, non, pero gravar máis a uns que a outros, sí, e un 60% do que se vai a recaudar aquí son a veciños e veciñas en vivendas do rural e vivendas da urbana. E os informes din que o que incrementa aquí os custes é a estructura socioeconómica e perfil turístico deste concello. E aquí, os que fan unha actividade turística e fan o seu negocio co turismo non están vendo incrementado esta tasa. Os que están pagando isto unha vez máis somos os veciños e veciñas, nada máis. Ai, Dios mío, señor Leiro, que pouco estudia o seu territorio, Ahora lle vou dar a palabra ao señor Ter, por vai rematar a señora Martínez, pero usted ten que pensar que somos 18.000 veciños e somos 18.000 vivendas. Como se come eso? Pois yo explico eu. Señor Otero, claro, por eso mesmo, quen pagan non son os veciños, son as vivendas. A ver se o entende usted. A ver se a colla. Depois fala e explica yo a señora Martínez. Señor Otero. Efectivamente, quen paga son os donos das vivendas. Que, efectivamente, quen paga son os donos das vivendas, que non sempre son veciños. Bueno, non collas, non podo dar dar charlas ahora aquí de... Siga, señor Otero. Igual, xa dixen todo, está todo dito. Non estamos de acordo como se aplican estes porcentaxes que creo que debieran de ser un pouco máis económicos. Por lo tanto, nos vamos a votar en contra, nada máis. Señora Martínez. Bueno, yo solo quiero decir un par de cosas. Lo que está claro es que quien contamina paga. Lo que está claro es que, repito, esos datos que están dando ustedes, si tenemos 17.900 recibos, ¿vale? Y de esos 17.900 recibos hice una suma ahora aquí rápida, hay que distribuirlo entre 16.000 familias, digamos, por decir un número, y 1.200 recibos, hay recibos, hay 17.900 recibos, vale, y hay 1.202 negocios, pues está claro que el mayor porcentaje lo tienen que asumir las familias porque es lo que más hay. O sea, me refiero, es que no sé, es que dicen cada cosa que no entiendo. Está claro que la mayor subida tiene que ser sobre lo que mayor número hay que de recibos, porque si tenemos que aplicarle a 1.200 negocios más subida que las familias, apaga y vamos. O sea que, no sé, no entiendo nada. Pero bueno, mi exposición final, eso solo era una cantidad, es que no entendí el comentario ese que hicieron. A ver, y a ver, señor Leiro, deixe que termine. Pablo. No. Usted, luego si quiere, se lo tal. Si usted ve lo que se le sube un recibo a un camping que venía pagando 7.000 euros, ahora, es que no lo quiero decir porque no tengo aquí el dato, pues ahora va a pagar 14.000, porque antes pagaba por metros cuadrados y ahora por persona. Es decir, los campings van a ser unos de los más afectados por lo mismo, porque quien contamina paga. Los bares, las grandes superficies, quien contamina paga. Entonces, no van a ser los vecinos quien soporte la máxima medida. Los vecinos van a asumir una medida de 35 euros, 2,91 euros al mes, mientras que los negocios son menos, por tanto, el total que van a asumir es menos porque son menos negocios, pero unas subidas muchísimo más importantes que los vecinos, porque quien más contamina, más paga. Y termino ya. Insisto. Sansenso se ve obligado a subir la tasa de basura para cumplir la ley de residuos como miles de ayuntamientos en España. Pese a la subida, las familias seguirán pagando menos que en otros concellos de nuestro entorno, las familias vulnerables de nuestro concello estarán exentas de la tasa, los locales de distribución alimentaria y restauración que hagan convenios con entidades sin ánimo de lucro podrán tener una bonificación de un 20% y lo más importante será la transformación y mejora del servicio de recogida de basura, limpieza viaria y de playas una vez implantado el nuevo servicio. Gracias. Listo. Bueno,
Quedou todo claro ou non? No, bueno, pero entón explico yo agora nada máis que a dúda súa do 60%. Explico así rapidamente porque o dixen, pero vexo que non o colleron. Se Sanxenxo somos 18.000 veciños e temos máis ou menos 18.000 vivendas, 17.000, acaba de dicir 900, 18.000 vivendas, e resulta que se hai unha media, eu non teño a media exacta porque non estou mirando todos os días tal, por digo eu que de 3 personas por vivenda, están de acordo ou non? Pode ser unha media de 3 personas por vivenda? Ben, son 18.000, o que significan 6.000 vivendas. Quen paga, entonces, os outros 11.000 recibos? As segundas residencias. E por que teñen aquí segunda residencia? Porque veñen aquí, basicamente, no Brán. E por que Costa Baixenxo co modelo que hizo usted polo tema do turismo? Entón, a quen se lle está aplicando, estuvo ben aplicado cando foi que o fixera Catalina xa no ano, creo que foi no 2012, que é, oiga, por que eu lle vou aplicar aos meus veciños do rural que lle teño que dicir outra cousa, que costa máis recoller a basura no rural que no urbano? Pero é igual, xa non vamos a entrar neso. Entón, por lo tanto, que facemos nós? Oye, aquí quen ten que pagar a basura é que nos obliga a ter a unha estrutura moito máis grande polo tema do Brown, que son as segundas residencias. E, polo tanto, se usted mira o censo, verá que no rural viven os veciños que viven aquí todo o ano, mayoritariamente, non é así, non, perdona, mayoritariamente, onde máis hai en Porto Novo, veciños que vivan todo o ano, digo a nivel de urbano, vive máis no rural que no urbano. Por eso está diferenciada a tasa. Se aplicáramos a tasa conxuntamente, os do urbano casi yo habría que baixar, vale? E habría que subir de todo ao rural. Me explico, se tuviéramos unha sola tasa como ten o Grobo, como ten Vila García, como teñen outros concellos, ao mellor había que pagar todos 110 euros. Por lo tanto, me explico. Non sei se... Como que alternativa? O que estamos facendo é que, como temos que ter unha estrutura, nadie ten, ningún concello de 18.000 habitantes ten 2.000 contenedores. Non hai ningún concello. Por que os temos que ter nós? Polo tema do Brán, que somos máis de 100.000 persoas aquí. Claro, porque se lle aplica... O turismo, como que o turismo non está pagando ese incremento? A usted quería que o turismo... No, xa que, mire, voy explicar un dato, perdón un segundo, porque é que hai cousas aquí que non están... Este tema, Paula estudiouno moi ben. Mire, nós intentamos facer outra cousa, que é aqueles restaurantes e hoteles que esteden abertos todo o ano que paguen menos. Pero é ilegal, porque é unha tasa, non é un precio. Estamos de acordo, Paula? Se puderamos, faceríamolo. Beneficiar a aqueles restaurantes, mares e hoteles que abran todo o ano, pero non podemos facelo. Entende? Non o podemos facer nin coas terrazas. Eu era partidario de que o bar que está aberto todo o ano non pague pola terraza nada, pero non se pode facer. Me explico? E beneficiar a xente que, por iso, que abran máis temporada, máis meses. Estudiamos moitas cousas, Leiro. De verdade que digo, Leiro, e sinceramente con cariño, fixemos o mellor posible para subir o menos posible, pero menos non podemos subir, non podemos facelo. Tenen... Eu cando estuve no País Vasco, na miña ida de saco, vin que nas casas, en todas as viviendas, eu tinha un piso, tamén unha vivienda, viñan e traíanos compost de contenedores pequeninos, donde facíamos un reciclaje diferente. Vidrio neste chirme, orgánico de papel neste, a basura de restos de comida neste. Había 4 containitos desta altura, máis ou menos. Aí tiñamos unhas bolsas e collíamos cando estaba cargado, atábamos, e íamos á ciudad onde había unhas islas. Non había contenedores tirados por aquí e por ali e por ali. Había unhas islotes, onde estaba un container para isto, un container para isto e un container para isto. Iso é o que tiña que existir aquí. Igual non había tanto container, nin no rural ningún sitio, había islas onde a xente non como os containers que tiña eu á porta da miña casa. Hai aquí iso. Aquí non hai iso. Vete ao rural donde... Vences, fago favor, eu lle pediría a usted, lle vou a pedir un favor, pedirlo aquí para que no próximo pleno que teñamos, usted poida expoñer perfectamente. Por favor, eu quero que me busque usted un municipio do País Vasco nestes momentos de canto paga un veciño por recibo de basura. O máis barato que hai xa no País Vasco. Tráeo para aquí ao próximo pleno. O recibo da basura no País Vasco, tráemo, por favor, cando hai outro pleno. Eso é o que lle quero pedir a vostede. Mire, decidolle outra cousa, xa que fala deso. Un dos alcaldes que máis falei foi co alcalde de Tui, do Partido Socialista. Porque me chamou a atención unha cousa, de que resulta que ali creo que son o recibo total 120 euros por unha persona que viva na vivenda. Se son 240, se son 360, van increcendo así hasta 200 e pico de euros. E dice que é a fórmula que lle deron para cumprir coa lei. É verdad que a lei comete un error. Sabe como había que pagar a basura? Había que pagarla por peso. Porque se eu reciclo ben, porque teño que pagar igual que ti que eres un desastre na casa.
é inviable eso, é inviable. A única posibilidade de pagala por peso sería poñer, pois en Sanxenxo, por decir algo, 5, en Villalonga 4, en Portonovo outros 5, digamos, de islas onde tes que ir ali, hai unha persona cunha ficha, e entonces pesa a basura e botar nese sitio. Entón vai ali, sería máis barata a basura e diría que tal. Pero temos as dudas de que non apareceran os montes a mellor cheos de basura. Porque, ainda desgraciadamente, o concelleiro me está dicindo que volve a empezar a aparecer moita basura polos montes. Entón, que me vai, entende? Entón, hai moitas formas, pero é o ciudadano que ten que... Bueno, pero vence, usted o recao que ten. Vamos a pasar á votación, veña. Vale, correcto. Tranquilo, señor interventor, Está a votación en marcha. Teñan cuidado, non van a votar a favor, Depois non pode fazer. Teñan cuidado, aí non sei que van a ver se votan a favor. Cuidado, vences. Bueno, pois moi ben polo BNG. Queda aprobada con 10 votos a favor, 3 abstencións do BNG e 4 en contra do PSOE. Son listos os do BNG, teñen que incrementar o tema. Bueno, agora xa rematou ben, pero quería dicir unha cousa, quería dicir un agradecimento aquí, se me permiten, que é que fomos invitados, eu creo que toda a corporación, me parece, espero non equivocarme, ao acto de onte da Garda Civil de Sanxenxo a través do seu teniente David Marín, que é o comandante de puesto de aquí. Primeiro tivemos unha misa ás 12 no novo templo, tivemos varios concelleiros do grupo de goberno, e depois fomos a tomar un viño que invitaron ali no propio cuartel da Garda Civil, aí que está ustedes. Entón, eu agora quero facer aquí unha petición ao señor Otero, como portavoz do Partido Socialista en Sanxenxo, non tal, nós vamos lle mandar esta semana mesmo unha carta ao ministro Marlaska para ver se ten algo para poder pintar, non se lle encargan a usted perfecto, porque quedaría moi ben, non teño ninguna dúda, pero para pintar o cartel da Garda Civil de Sanxenxo é algunha cousa máis que iban a facer e tanto. Levamos moito tempo esperando, e eu quero denunciar aquí, primeiro felicitar o jefe da Garda Civil de Sanxenxo, comandante de puesto, pola súa invitación e polo que está facendo o traballo e a boa coordinación que hai coa Policía Local de Sanxenxo, pero teño que criticar e demandar ao Ministerio do Interior para que tomen nota, estaremos todos de acordo, que tal, e quero facelo aquí públicamente, porque creo que non merecemos ter o cuartel como está neste momento en Sanxenxo. Por moitas gracias e levantamos a sesión.